Comezamos o 22 de xuño, xusto ao rematar o curso escolar, comeza este programa, desenvolvese nesa última parte do mes de xuño, todo o mes de xullo. Facemos un descanso, como sempre, no mes de agosto para que as familias tamén podan disfrutar dos seus fillos e fillas e esas vacacións tan merecidas. E depois, no mes de setembro, comezamos o día 3 ata, en principio, e digo en principio, o 7 de setembro, porque estamos aínda pendentes das datas de inicio do curso escolar, dirixido a familias que teñen nenos e nenas entre os 3 e os 13 anos de idade. Son 5 quendas, como vos decía, e as actividades que nos propoñemos, propoñémolas actividades deportivas fundamentalmente, actividades de ocio e tempo libre, actividades que inclúen a perspectiva de xénero en todo momento, valores como son a disciplina, a cooperación, o esforzo, a solidaridade, van incorporadas de forma transversal no programa, non? Construya y equipe su vivienda. Los materiales los ponemos nosotros. Con Crediasemaco podrá comprar todo lo que necesite y pagarlo hasta en 12 meses sin intereses. Crediasemaco, un servicio de la Asociación de Empresas de Materiales para la Construcción de Galicia, en colaboración con Abanca y el Instituto Gallego de Vivienda y Suelo de la Xunta de Galicia. Busque los establecimientos con el distintivo de Asemaco.